¿Qué tal? ¿Cómo están? Moi boas tardes a todos. 4 menos 4 en punto, menos 15 minutos para as 4 da tarde. Benvidos a Asuntos en Directo. Hoxe volvemos a ter un programón cheo de emocións, de sorpresas. E xa viron, imos a falar de Marisol, esa muller que tanta fascinación, tantas preguntas suscita, que imos intentar resolver cun dos seus amigos máis íntimos, o artista malagueño Antonio Montiel, co que charlaremos esta tarde en xuntos, e os ademais imos a repartir moitos cartiños. Claro, Rocío, porque estamos nunhas épocas maravillosas que van moi ben os cartiños do xamón, os cartiños que estén aí garbanciña escondidos. Eu quero repartilos para que teñan unhas navidades pletóricas todos vostedes. E ademais, falando de cartos, imos a pornos serias, aínda que o que vamos a contar non é ningunha broma, porque ollo que hoxe en xuntos imos a contarlles cal son os 3 últimos números do gordo da lotería de Nadal deste ano, Pili. ¡Guau! Atención, son 5 números, pero os que ten o 10º, Pili, vamos lle dar asento ao traballo moi doado. Pero, a ver, aclárate, vannos a decir os 3 últimos. Os 3 últimos números, porque Pili. non nos din un número inteiro, Bueno, muller, por así algo xa... se empeza, Pili. Estén moi atentos porque ademais hoxe temos unha misión moi importante aquí en Xuntos. Que temos novo concurso, Pili, aquí en Xuntos. Vamos a intentar escoller a canción galega preferida de todos vostedes. Unha misión que non é nada doada, Pues porque temos moitas cancións bonitas E ben fermosas. aquí na nosa terra, pero para iso vai ser moi importante, primeiro, que estedes colaborando activamente nesta elección. Xa sabedes o teléfono do programa 610 772255, porque a última palabra va de la ter vos. Vos vades a elexir cale a nosa canción galega favorita, pero aparte aquí no plató teremos un xurado que vai ter tamén, ainda que non voto, voz nesa elección. E quen vai formar parte dese xurado? Bueno, pois imos a ter a unha persoa, imos darvos pistas ao longo do programa, e seguida aí desver aí unha imaxe. Trátase, bueno, pois dun destes artistas que temos do país da verbena Maravilloso, galega, maravilloso. autor dunha das cancións que penso que máis bailamos. máis oídas e máis bailadas e cantadas, por suposto. El vai ser unha peza fundamental deste xurado, neste programa cheo de emocións que temos por diante. Empeza, Pili, xa. Hoxe ben completiños, xuntos! Preparados todos Máis que preparados. para vivir eso, unha tarde chea de emoción. Non me podo imaginar, Pili, o que sería, non, para esa muller, esa Marisol adolescente en ese mundo de adultos que querían que continuase sendo unha nena, lonxe da súa familia, que seguía en Málaga. Eu teño que dicir que teño todas as películas de Marisol porque me empeñé en telas, porque lo hacíamos, sí, teño toda Marisol, de Rocío Dúrcal, de Marifé, Triana, que ya se había encargado a papi unha vez por año e se trouxo todas as películas habidas e por haber dela. E mirabas as películas e víala tan contenta, tan feliz, todo o mundo quería ser Marisol, non? Pero que tuvo que pasar esa nena internamente, o sea, dirigida, imagínome que ahora sería un robot totalmente. Vas pa aquí, vas pa ali, ponte así, ponte Bueno, alá. de feito, creo que cando tivo iban pasando os anos e medraba, debía ser un mazazo enorme para todos os produtores e para todos. É que estou me acordando, creo que tivo unha úlcera de estómago con 15 con 12 anos. anos. Sí, do estrés que tiña, claro. Sí, absolutamente. Pero por iso... Ser un neno, estar, bueno, pues suxeito ás exigencias dun rodaxe, ollo aí, non? Pudo aproveitar, o sea, que ao largo da súa vida ela retirouse aos 38 anos, pero pudo aproveitar esa coyuntura de decir, vou a seguir tirando de Marisol para levar outra vida. Ela non quiso saber nada, supoño, estaba vivindo nun chalé normaliño e corriente, sin grandes aspaventos, supoño que lle mangaría a mitad do diñeiro que gañou na súa vida tamén, non se enteraría deses contratos que habría por aí firmados. Para ela iso é a vida, vivir en tranquilidade cas súas fillas, no anonimato total que quere pasar sempre, e de feito vimos ahora, que foi nombrada, tuvo un premio especial nos Goya e non foi nin a recibir. Non foi nada, porque igual a vanagloria ou esta para min resulta super inspiradora
porque moito se valoran os cartos neste mundo, carai. E a esta señora, mira que non lle porían cheques en blanco diante. Totalmente, para contar a súa vida. E non é eso. Sí. E logo creo que... Qué bonito fan sempre, Pili. Ben bonito. En directo, que é o máis importante. Sí, iso é. Claro que sí. Todas as tardes Eu aquí. pensaba, estamos falando desta nena, que pensaría cando se sentía, cando estaría sola nunha habitación, cando lle tocaba ir a dormir, que pensaría esa nena tan pequeniña, tan exposta? Decía Rafael, decía Edí, que ten unha familia maravillosa, e cando facía os conciertos e chegaba ao hotel, era a persoa máis soa do mundo. De feito, aí o vimos, que se refugiou no que non debía de refugiarse, unha persoa que se encontra sola cando estaba nesas noites do hotel que lle tocaba porque había conciertos. Eu creo que algo parecido lle pasou a Marisol. De feito, ela mesma decía despois a posteriori que o único momento no que ela era feliz era cando ela vía a súa nai, porque non esquezamos. E eu creo que aquí hai un factor moi importante que é a idade, 10 anos, 11 anos, claro. Un momento da formación do individuo fundamental na que ela estaba separada da súa familia, indo a clases particulares de baile, de canto, de dicción, de interpretación, de natación, o sea, unha xenda cargadísima, facendo unhas xornadas maratonianas. Pero antes, que vos parece se nos vamos a Sinfo de Limio? Que están aí coa pataca, o seu produto estrella, e Noelia Sinto. Segundo me parece extraordinaria e pouco valorada agora. Quizás pouco coñecida. Sí, é que é verdade, é que huele eso, non? E non tan admirada como a primeira parte. Pero é o que decíamos antes, podías decir que teño o corpo aí xeitoso para bailar, pero eso non vos sale, moi ben, gracias. Hombre, pero eso que damos por feito, verdad, Alejandro? Hombre, eso xa... Home, que Gracias, Non hai que dicirte. Bueno, Gracias. Soares baila como os años. Ai, baila, senta, canta. Que faz, Pili? Ai, que botado o xamón, Rocío, por Dios. Buenísimo, E agora? Que A ver queres como que te falamos diga? agora, A ver como... No. Porque vamos xa ca hora do xamón. A hora do xamón, estámoslo probando Rubén e máis eu. Está bo, de película este xamón. Eu vou facer unha chamada ao azar, xa o saben. E só teñen que contestar. Eu pregúntolles, para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos, que está boísimo. Pois eso, aí vamos. Moita sorte, por favor, estén atentos ao programa. Está de película o xamón, créanme. Chamamos aí. Vamos a facer a primeira chamada desta Veña. tarde. Para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Ese é o que teñen que contestar, ni máis ni menos. Vamos ca primeira chamada data. Recorden que esperamos 5 tonos. 2, 3. Como las uvas, 3, Non comas todo. Déxame un pouco. 4. Que non comas todo, tío. 4. 5. Que facemos? Outra chamada, pero Outra. déxame xamón. Vamos queda con un outra trozo. chamada. A ver se hai sorte. Para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Eso, é o que teñen que contestar. E levan un xamón de película. Como tarde de coller, acabo co xamón. Collan o teléfono, por favor. Aí está a primeira chamada. 2. Pero que fai a xente a estas horas, por Dios? Que ten que estar vendo xuntos no sillón, sentadiños. Eu regalolles un xamón esta tarde. Pilar, Que? non che colle Hola. nin a xente o teléfono. Madre mía. Queren que comamos noso xamón? No, nadie Garbancilla, falou de eso. a que querías? É Pero mala, non vas lamber. Está de película, nena. Como está o xamón? Bueno, máis tarde intentámolo, vale? Estén moi atentos. Para que son os puntos? Para o xamón de Xuntos. Eu non perdo a Non pode esperanza quedar de aquí, eu non perdo a non pode esperanza quedar de aquí. que colla alguén, non? Ai, si non? Home. Estarán pondo árbol, non? Estarán poniendo Ah, sí, árbol, as sí. bolitas, estará Papá Noel por perdido pola casa adiante, non o encontrará. As cousas do domingo por la tarde. Pero digamos unha cousa, que nervios, porque en un rato imos a dicir os 3 últimos números do gordo da lotería do Nadal. Guau! Les iremos a nosa canción galega favorita. Eso será en nada. Uns minutillos de publicidade a volta, máis xuntos. Eu Aquí sigo na comendo televisión de xamón. Galicia. Ata ahora. En Xuntos saben, xa chegou o Nadal, xa temos aquí esta maravillosa, verdad, decoración. Que fermosa. Sí. Temos un equipo maravilloso que traballou A verdad toda que a sí. noite. Que ben Ai, Tamara. que guapa ben Tamara Que hoxe. ben Tamara. Ai, ben Tamara.
Ven Tamara Pérez. Hola, guapísima. Con campanilla, Con Pili. campanilla, sí. Sí, sí. Campanilla encanta, amiga, é miña, pero bueno. Mira, é que hoxe veño vos a comentar que na miña sección imos falar de moda. Que vos parece Por eso ves así de guapa, claro. Por eso veño así de guapa e ademais, Pili, como me alegra verte aí sentada, porque teño que contarche unha cousa. Que che vai encantar. Tamara. Non me teñas medo, muller, que ao final non mordo, de momento. Mira, ti que és tan xenerosa, Sí. que sempre andas a repartir cartiños entre Sí. os galegos e as galegas, Que non son meus, claro está. teño que dicirche que hoxe é o teu día de sorte. Bravo, bravo por Pili. Ay. Non sei Ven por qué, comigo. pero bravo. Acompáñame que teño unha sorpresa para ti. Ven, muller. Bueno, eu xa espero de todo aquí, neste programa, Ven porque no sé, do lado, Sí. hai un home que nos está agardando. Que te está agardando a ti? Home, Non ai, por sei se Dios, eso te pon ¿quién es nerviosa. ese hombre? Pois ese home é Eugenio. Ai, hola, Eugenio. Ten Hola. un É que me reto quero para ti. coñecer. Quérete coñecer, dous bicos, por placer, favor. Moito gusto, que tal? Muy bien. Viñeche a coñecerme, de verdad. Sí, claro que pues sí. moito gusto. Pili, a que pensas que ven hoxe Eugenio ao programa? Pois a iso, a coñecerme, non? A coñecer a Pili Bueno, Pampín, non? Claro, Sí. sí. Eugenio, aínda non desvele o pastel, pero pensas que para a túa proposta está Pili Pampín á altura? Bueno, Para hacer siempre. gimnasia no, olvídate. Siempre. Al principio, pero sí, siempre. Bueno, a ver, chica, que domingo, Eso xa sei. non te pon nerviosa? Eu sei que os domingos este programa non é normal, os domingos, porque o sei. Vale, porque, pues a ver. vamos, aquí pasa calquera cousa, eu... Soa acampado misterio. Eugenio, por favor, Que? contanos. A que viñeches esta tarde a xuntos? Hoy vine a Xunto a tatuar a Pili Pampín. Eso non o cree Miguel. Sí, Pili. Mira, xa fixeches de todo neste programa. Pero vamos- Entón vas ter que tatuar. Vamos a ver, Tamara. Esta é unha pelea que teño eu ca miña filla maior, que se tatuou unha clave de sol. Ai, que e bonita. dixo, mamá, vai por ti, ahora tela que facer ti. Bueno, Todos os días estamos con ese rollo. Pero que non. pero tes medo ás agullas ou Non, que pasa? eu as agullas nadiña. Pois entón, que problema hai? Veo Eugenio desde Bertamiráns para tatuarte vas a dicir que non? Non estás preparada? Quedou sin Pili. palabras, quedou en shock. Pili. É que Tatuaste? estamos falando en serio, Claro que estamos tía. a falar en serio, estás en xuntos. Parece mentira que non Pili. saibas que aquí hai retos. Que, ai, a gargantilla, que faltaba agora Todo tamén. pode ir a peor aínda. Que pasou? Prometo Sí, que se te tatúas, sí. para a semana non che dou a tabarra. Tatúome. Tatúaste? Tatúome. Pili, Pili. Rocío, que se nos vai tatuar en directo Pili Pampín. Pili, tatuaste. Flavia Ximena. Eu que teño que facer para ganar os cartos, nena, despois. É verdad, o que me piden neste programa non é normal. Eugenio, non sei, que llevas a facer? Podémolo saber? En cor, en branco, negro? Es logo de Xunto. ¡Qué guay, Pili! É para semana de luar, é para outro, va por... Veña, un aplauso moi forte para Pili Pampín, que se vai tatuar esta tarde Sí. en directo en Xuntos. Este amor polo programa e pola televisión de Galicia. Grande Eugenio. Bueno, deixo vos aquí, Tamara, deixo te darte un pouco de Tamara. folgos a Pili, Eu non? non miro que a mí sí que me dan medo as agullas, pero apoyareite moralmente. Sí, Tamara. Bueno, deixamos a Pili tatuándose. Ánimo, Pili, querémoste. Eu vou volvendo a plató porque teño que contarvos algo moi importante, porque esta tarde un momentiño, Alejandro, porque para thriller o que ten Pili aquí co tatuador. Que Imos se ver- xan nas cachas, imos- que imos se ver un xan nas momento. cachas, que se xan nas cachas. Pili, como vas? Ai, Ai. É millor que non lle vai acollendo gusto, Millor que non lle vai, porque teño cada imaginación na cabeza, Dios mío. Pili doe. No, fai un quisquirrín, pero... Ai, bah. ai. Alejandro, míranos a Pili, A verdade é que o das cachas era broma, Pili. Que está Eu creo que o tatuándose. seguinte no peito, para que se vexa cando actúes. Non me tentes, non me tentes. No, de verdade, eu, Pili, xa sabes que fora de todas as bromas eu admiroche que che convenceran para isto e ademais diante das cámaras. Sí, Entendo que non hai forma de decir que non, pero o meu aplauso, Pili, no la boa Gracias, unha sí, vez sí, máis. Sí, sí. O que dirá a miña filla cando me estean vendo.
Desesando estamos en Magda, pero resultado. Ahora no va a poder decirle que no. Ahora sí, Ela, no. a ver como queda. Pili creo que está en un momento delicado de ese proceso de tatuaje. Pili, que estamos contigo, ¿cómo vas? De delicado nada. Xa rematou Eugenio. Xa rematou Eugenio. Bueno, un aplauso, que xa temos a Pili. A verdad é que é unha pasada. Mirade. Xa está. Mirade. Sí, é que eu non beso fatal. Ai, sabe? Mirade. Anda, o logo de Xuntos. Mira. Qué rapidez, o sea, estoy flipando. Porque Eugenio é unha Pili máquina. González. É unha máquina. Oye, Bueno. encántame. Que queres que vos diga? Me Pili, encanta. vasnos levar aí no brazo toda a vida, Pili. Toda a vida, de verdad. Ahora vou poñer aquí Raúl, o noso director, ou va Pablo, perdón, e máis a Rocío. Moi ben, sí, o levas na cabeza, Raúl. Moi ben. Alejandro estaba pensando en sueños, su boca. Mira, Eugenio, fíxate na Non miña superamos cara, en Xuntos faime ese unha momento. caricatura e ponme aí no peito, tatúame aí a Pili. E A vou miña poñer cara. aquí garbanciña. Bueno, veña. Tamén. Bueno, moi ben. A Temos todo a equipo Pili vou a xa co logo. tatuarme. Moi ben, perfecto, Pili. Enseguida temos a Pili de voltas. Un momento, 5:34 minutos da tarde, temos unha misión os enxuntos, escoller cal é a nosa canción galega favorita. Menuda elección. Traballo temos por diante porque non é unha misión nada doada, por eso convocamos un xurado á altura das circunstancias. Pili Pampín, Magda Buenas. e Meiga aí. Moi boas tardes. Boas tardes. Porque elexir a mellor canción galega non é unha misión sencilla, Non eh? é fácil. Porque aquí, Meigaí, temos moito onde escoller. Temos moito onde sachar tamén. E moito onde escoller. A ver cales con que nos sorprenden. Teño unha boa noticia que darvos. Que no xurado ides estar acompañados para esta misión complicada por unha destas voces da canción galega, Pili, que nos gustan, que estivemos dando algunhas pistas durante todo o programa, que eu creo que algúns na casa xa atastes cabos sobre quen pode ser. É autor dunha das cancións que seguro todos bailamos nas verbenas e hoxe vai estar axudando aquí a Pili, a Magda, a Meiga e a todos nesa lección da canción galega. Recibimos cun forte aplauso a José Costas. Toma asiento, José. José. Bueno, qué menudo xurado temos para esta misión, Pili, Un José. luxazo estar de lado de... jurado para jurar. Temos, vamos, para xogar esta tarde. A ver, é importante sinalar que neste concurso que os empezamos en xuntos, o xurado vai ser importante porque eles van a opinar, van a dicir que lles parece cada unha das cancións que opten a ser a canción favorita. Pero a última palabra va a ter vostedes na casa. Por eso é importante que participedes neste concurso escribindo as vosas mensaxes dicindo cal credes que é a vosa canción favorita. Cales que cancións van a optar a ser esa canción que máis nos gusta? Bueno, pois imos a ter unha gramola aquí en Xuntos onde imos a meter todas esas cancións da nosa vida que nos gustan, que vos podedes suxerir tamén a través dese número de teléfono, e será o azar o que decida, o que mova esa gramola decida que cancións imos a escoitar esta tarde e opten a ser a nosa canción favorita. Gusta vos a dinámica? Sí, Sí? Maravilla. Está Moi bien, ben. sí, está Pois bien. veña, se vos parece, non facemos esperar máis a xente, accionamos esa gramola que temos xa preparada aquí en Xuntos para ver cal é a primeira canción que escoitaremos esta tarde, que xa temos ademais a Iria Quintáns e a Simón O Pérez preparados para interpretalas. Temos esa gramola, compañeiros? Imos agardar? Xa está?
¡Qué nervios! Bella, pues vamos a activar la SAS, ¿os parece? A ver, ¿qué dice o azar? ¿Qué sabe? A ver. ¡Asaya da Carolina! O lagarto pintado. Temazo, ¿eh? Considerades que pode ser Pili unha candidata forte? É un temazo galego-portugués maravilloso que fixo moi famoso Fuxen os Ventos e o cantou moitísima xente. Fuxen os Ventos no disco de Sementeira, creo que era o disco. Quen non sabe a Saia da Carolina? Claro, non? Magda é unha canción... Sí, porque ademais, fíjate ti que levaba un lagarto pintado, na Saia da Carolina, non era así, Pili? Era un lagarto levaba. Un lagarto pintado, a Saia da Carolina, sí, sí. Pois, que vos parece se escoitamos a primeira destas cancións que optan a ser a nosa favorita? Iria Quintán será encargada de interpretarnos a Saia da Carolina. A Saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. A Carolina é unha tola que fai todo ao revés. Vístese pola cabeza e vístese polos pés. Bailache, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei con meu amor. Bailei con meu amor, bailei con meu amor. Bailaches, Carolina, bailei, sí señor. Graciñas. Bravísima, que voz fermosa ten Iria Quintáns. Bueno, que canción máis chula, Saia da Biches, Carolina, que non? todo o mundo baila esta canción. Bailache, Carolina, sí, Sí, señor. Bailei, sí, señor. Gustouche, José? Cantoume, sí, é verdade. Por que credes que debería optar a ser esa favorita de todos? Megaí. Ben, a ver, é unha canción que debería optar porque é un clásico popular, é dicir, é unha canción do pobo, unha xente que de taberna, que a xente canta nas trouladas, nas tabernas, e ten que optar, claro que sí. E ademais teñolle un cariño especial. Por que? Porque, a ver, Pili, eu non sei que pensas, eu creo que son un pouco como a Carolina. E logo? Porque todo fajo ao revés. Aí! Díspome pola cabeza, e vístome polos pés. E mesturo todo. Eu síntome moi Carolina. Bueno, pois a ver que opinades da seguinte canción, que non sabemos, que dirá o azar. A ver. Facemos unha segunda tiradiña de gramola. Veña, imos alá. A ver cal é a seguinte candidata, a ver que día nos a gramola de xuntos. Anduriña. Bueno. Un clásico, Menudo clásico, José, ¿no? Este é un clásico, ainda se sigue cantando hoxe en día esta canción. Eu precisamente a canto en bachata, pero sí? Bachata, moi Versión linda. bachata de Anduriña. Ademais lle gusta a todo o mundo, sí. Xente maiores, máis jóvenes, de todo estilo. Que te parece, Pili? Encántame esta canción, además cantona Juan e Junior, pero traducido ao galego traduceura Juan Pardo. É unha canción que se escoita e seguirás escoitando. Sigue funcionando, sí. Que seguimos disfrutando e que esta tarde en Xuntos vai nos cantar Simón O Pérez, Anduriña. En Galicia un día eu escoitei unha bella historia nun café.
dunha nena que do pobo se escapou. Anduriña nova que lloran o pensar onde andará, mais ninguén a quere ir buscar. Anduriña lle chamaron os que ali deixou. Volta pronto, povo, por favor, por favor. Anduriña e nova voltará, xa lo verá. Robe paxariño sen pluma, Anduriña. Onde vai? Onde vai? Graciñas. Bravísimo, Simón O Pérez. Qué bonita. Qué hermosa, sí. Esto no morre nunca. Esta música, isto é inconfundible e incombustible, fíjate. Claro, pero es todo bonito, Pili, de esas cancións que nos enamoran, que pasan os anos, e como non van a ser as nosas favoritas? Síguense recordando, e síguense cantando. Claro, é que de nada máis navideño bonito que facer, verdad, esas galletiñas na casa. É que ricas están porque suelen ser de nata, verdad? Moi rico, moi rico. Qué bonito que estamos xa metidos no Nadal. E continuamos a ver que día nos agramola terceira tirada da tarde. A ver que canción sae, Xurado. A ver. Cal pode ser a seguinte candidata a canción favorita? A ver. Pide Bueno. Ana Quiro. Escándalo. Meiga aí, fibrilando que Un escándalo. Temazo da nosa Ana Quiro, pide chaso corpo. Iria Quintans, un aplauso. Se un digo que aquelo é blanco, tipo la contra disme que negro. Se digo que teño frío, ti vas dicindo que calor teño. Pero ainda a pesar de todo, sempre hai momentos de afinidade. Porque cando eu quero darche os meus biquiños, ti vas mostrar. Porque cando eu quero darche os meus biquiños, ti vas mostrar. Pinetas o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen manda. Pinetas o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí quen manda. Estou disposta, cariño, a darche caña. Como te me poñas a tiro, vas a saber,
temazo, pide chaso o corpo, grande Iria Quintáns, que non has accidentes, xurado. Bueno, que temazo, unha canción de 1995 que José sigue sendo, a ver, indispensable en calqueira verbena de Galicia agora mesmo. Oye, de verdad que hoxe mollaste vos moito coas cancións. Non sei agora o que dirá a Gramola, pero Pues hasta ahora estades vos... Uf, nivel, que pide chaso o esto corpo. é azar, Sabemos José, que Ana esto é a Quirona nosa gramola de na intimidade asuntos. era moi picarona. Que se vos parece? Cando a cantas tamén eres pícara, Pícara, Sí. Claro, pero porque o povo galego realmente somos Exactamente, así. somos así. Somos pícaros, somos picantes, claro. Xurado, facemos outra tiradiña de gramola. Veña, dalla e Rocío. Veña, imos aló, a ver que di o azar, a ver calé. A cuarta canción, lembrade que hoxe eleximos a canción favorita, a ver a semana que ven que pasa. Arrianxeira, bueno. Un clásico. Temazo, que 4 temazos hoxe, Este é un temazo que non pode faltar nun furancho. É moi de Hoxe por lo furanchada. menos luciste. É moi de Gusta romería. Selección de momento vai son moi ca- ben. son Claro, recordo aos espectadores, o se teñen que elexir entre estos 4 temas, cal pasa a esa final que faremos de cal é a canción favorita. De momento, ao público vai ter que escoller entre estas 4 cancións. Vos, xurado, tedes que axudarlles un pouquiño tamén mollándovos un pouco a ver cal vos gusta máis. Que, As 4 son É que geniales. hoxe é moi difícil, É difícil, é moi complicado, é moi complicado. Se vos parece, imos a escoitar a Rianxeira, que sempre apetece, que esa temos a Simón o Pérez preparado, e así mentres vades vos tamén pensando, a ver como podemos axudar o público de Xuntos a escoller Simón o Pérez a Rianxeira. Vamos, arriba, que todo el mundo conoce. A cantar conmigo. ¡Vámonos! Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marches, Rianxeira, que te vas a marear. A Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxen de Guadalupe cando vai pola ribeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Descalciña pola area parece unha rianxeira. Vamos arriba, cántalo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. Que se acaba, cántalo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques, Rianxeira, que te vas a marear. Graciñas. Moitas grazas, Simón o Pérez. Qué maravilla, qué bonita canción. Además, es unha de Vigo. Esta canción puma balaídosa directamente. É así. Bueno, 4 temazos que escoitamos esta tarde. Vamos en Xuntos en directos, escoitamos as 4 cancións que hoxe optan a ser pois a canción galega favorita. Iremos cada domingo escollendo a nosa gramola de Xuntos que canción galega, bueno, pois merece ter ese posto nos corazóns de todos nós. Pili, unha misión nada... Unha misión importante, perdona, Rocío, teño que disculpar a José Costas, que tuvo que marcharse porque ten actuación agora dentro de unha horiña casi en Bueu. Como a min, que o acabar xuntos marcho pa Luna. Pero a discoteca, que na Luna xa todo o día, non se preocupar. Na Luna xa todo o día. Xa temos plan ver a Pili Pampín esta noite. Bueno, José Costas que nos puso a bailar aquí antes a xente. Que ten que ter como unha canción pois para que se quede sempre na nosa memoria, Pili?
Pois unha ten que gustarche, outra que teña ritmo tamén, pero hai cancións que a veces non teñen ritmo e siguen sonando cunha pegada especial, non? Porque eu creo que esa pegada que ti diste, os momentos que vivimos con esas cancións, eu creo que son o que fan que sean cancións populares e que nos representen. Totalmente. Son algunhas que te traen recuerdos. Pois eso, o que viviches, o que esas cancións che levaron a vivir, porque a música é a linguaxe universal. Sí, sí. A música o que nos fai sentir. Ai, que chulo, Que Pili. bonito, verdad? A Riancheira é un clásico que non se pode deixar de cantar en ninguna festa. Sí. Bueno, pois xa estou cos garabanzos. Moi ben, cartiños, Rocío, asuntos. vou a repartir 290 Pilar, boas tardes outra vez. Que tal, guapa? Como Bueno, un estás? pouco enfadada. Por que? Porque non te tatuaches un garbanzo. Non me acordou. Pois Non me acordou. igual che acorda, Pero mire que bonito, xuntos. Sí, igual che acorda o garbanzo, igual. Pois teño que tatuarme un garbanzo, ten razón. A próxima, non se preocupe. Ahora xa postas. De aquí. Vou a recibir a primeira chamada da tarde. Parece garbanciña. Temos 290 euros para regalar esta tarde. Hola, moi boa tarde, con quen falo? Hola, con Javier, dende Berín. Javier de Berín. Javier, estás solo véndonos? Home, por suposto. Estás soliño na casa? Estou, pero na vosa compañía non hai soledad. Estupendo, Javier, que bonito, que fermoso, moitas grazas. Pois a ver se che dou sorte e me dis cantos garabanzos pensas que hai nesta urna, Javier. Pois eu creo que hai 51.984. A ver que nos diga Garbanciña. Boas tardes, Javier. Podrías decir o número de un en un, por favor? Sí, 5, 1, 9, 8, 4. Outra vez, por favor, que non anotei aquí un ben. Esta está xorda, aparte está xorda. 1, 9, 8, 4. Ah, vale, sí, xa. Non é. Hai máis garbanzos. Non ves? Aparte está mal do oído esta muller, Javier, que queres que che diga? Pero tes outra oportunidade, Tes outra opción. Oiche, la ven. Acaba de decir que hai uns pouquiños máis. A ver se lle tiramos, Javier. Vou decir un máis. Ben. 51.985. Hola, Javier, podrías repetilo de novo? 5, 1, 9, 8, 5. Un pouquiño máis a modo? 5, 1, 9, 8, 5. Rematado en 1985, no ano que naceu esta nosa casa. De Galicia. Correcto. Podrías darlle outra vez que non... Vale, de un en un ou un... Garbanciña, pero vamos a ver. Que paciencia está Javier véndonos desde a súa casa. Espectadores. A ver, dille, ganou ou non gañou os 290 euros, por Dios? É que xa estou nerviosa. Rocío. Sí, Garbanciña. Podríamos coller o sobre, por favor? Ai. Tranquilas, solo é coller o sobre. Bueno, vale. Que a última vez que pasou isto, viu alguén dende onde, Pili? Sí. Non le... Espérate, Garbanciña, que esto está asegurado por... Ai. A ver, gracias. Dalle aí, que eres alta, Rocío, que eu... Aí, xa está. Por eso yo dixen a Rocío, non a ti. Xa, claro. Xa está, teño sobre... Veña, Casa Paz, que este é un momento os perfumes moi veñen emocionante. entonces moi pequeniñas. Teño sobre Garbanciña. Mandou chuquitar para nada, dijo chu. Javier. Javier, que? Podo decir? Sí. A ver. Que se o número que hai dentro dese sobre é o que dixeches, correcto, serás o gañador deste noso bote. Ojalá. 200, no, pero tranquilidade, que ainda dá tarde para moito. Rocío, dalle a volta ao sobre, anda. Abro o sobre? Vale. Si non é, volvelo a cerrar, vale? Están mareando, está ti. Ven, Pili, ven. A ver. Ai, que nervios. Que tarde de emocións. A ver, querido espectador, Miguel, ¿verdad? Javier, cal era o número que dixeches? 51.985.
vai esperar a mí con esta muñeguilla que é Garbanciña, Dios mío. Que nervios! Eu confésoche que pensaba que Garbanciña estaba meténdose outra vez con non sei que non iba a ser verdad. Pili. Tamén, porque xa o fixo outro día con outra persoa. Claro, mira, Javier, que atento está o noso programa. Claro, que a xente xa di. Gracias por seguirnos de corazón. Gracias a vos. Moitas, pero que moitas gracias. Gracias, amor. Que ben! De verdad, Queremos grazas. o boten xuntos. Sí, o peor é para Pilar agora que ten que vaciar e empezar a encher outra vez dun en un. Veña, pero imos a disfrutar do momento. Mañá, hoxe non Garbanciña, podo, eso estou xa, liada. eso xa. 290 euros. Ai, Dios mío, ai, Dios mío. Que tarde levamos. E ademais é que espérate, Piri, porque que seguimos falando de cartos? Lembras que ao principio do programa dicíamos que os xente estivera moi atenta porque imos a desvelar 6:20 da tarde os tres últimos números do gordo da Lotería de Navidad. Pues veña, dale. É que isto, pero a ver, a xente na casa dirá, veña xa, o sea, A ver, por que o sabedes? Ben, imos primeiro, isto non estamos Pilipampín e eu dicindo nada tolo. E de saber agora por qué. O primeiro, imos ver cales son os tres números derradeiros, se podemos velo, do gordo da Lotería de Nadal. Sí, mellor Santi, porque así, un aplauso para noso Santi, que sempre está aí en todo. Ben, este é o décimo de Lotería de Nadal, que sempre ten 5 cifras. Cales son as tres últimas cifras? Desvelamos. 695. E diredes vostedes. Pero por qué? Porque Yaiza ten a resposta. Yaiza. Pois si hoxe temos que rematar o gordo de Nadal deste ano e as dúas dixeron en 695. Casualidade? Bueno, esto estamos nun mundo distópico, Deixame apuntar, Carlota, por Dios, na que xa 695. estamos preguntando a inteligencia artificial cal vai ser o gordo. Que era o meu número, Dios mío. Eu creo que lle preguntou tamén Javi de Berín, porque case era o mesmo número, verdad? Totalmente. Vai ser o número dos garabanzos, o gordo da lotería. Encántame, o futuro xa está aquí. Espectadores de Sun. Bueno, a mensaxe, Pili, esa o importante de que estas datas de Nadal sexamos solidarios, verdad? Ser solidarios sempre. Donemos cousas a Cáritas, Que axudemos, porque, bueno, pues porque hai xente que nestas datas Que o non o pasa necesita ben, de verdade. E precisa de toda a nosa axuda. Que ves a fondar un pouco no tema este das modas, a temos a Pili tatuada. Olvídate que non hai máis tatuaxe. Bueno, un día, eu penso que chega da bondo. Sí. A próxima igual é Rocío, teño que darlle unha volta a esta idea. Non sei, pero sí, efectivamente, veño a falar de tatuaxes e de piercings, porque mentras uns son defensores e outros son detractores, hai quen nos ama, hai quen nunca enchería de tinta a súa pera, ainda que penso que hoxe gañou unha fan, Pilipampín, Gustouche o resultado? Alégrame moito. Eu Non se quitan. Pero digo, Dicillo da Pili, que estás aquí. pero por que non? Pero por que non? O sea, que sigue sendo tendencia tatuarse. A ver, xa non é Maravilloso, unha vez máis a investigación de Tamara Pérez, ademais, como sempre, levando a práctica aquí a nosa Pili Pampín, que acaba o programa co logo de Xuntos tatuado. Así Pili así Pili vai afrontar a tarefa crucial de todos os domingos do noso xurado de Xuntos Quero Ser Artista. Juntos quiero ser artista. Oh, juntos, oh protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser tapos, de estrella solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso. Oh, juntos ser o máis hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, Por favor, compréndeme, quiero ser artista. Que momentos fermosos vivimos nos nosos Xuntos Quero Ser Artista.
Pili, a pregunta que se está facendo todo o mundo. Cando vai ser a final? Queremos saber. Digo cho despois, cando vayamos rematar o programa. Bono manter en suspense, Rocío. Buah, que nervios. Pois nada, nuns minutos imos a sabelo e de momento imos dar a benvida a esa forza preciosa lucense. Macarena, benvida. Benvida, Macarena, que onte nos dixo que iba a cantar por Chabela Vargas xurado. Non sei se mantés ese desafío, hoxe. Sí. Ai, perdona, Rubén. Onte Macarena veña preciosa e hoxe ven máis preciosa aínda, de verdade. Ademais, ven así rollo Aitana, que é a cantante que lle gusta, se nota que está influenciada en estilismos por Aitana, Sí, sí. Estás nerviosa? Hoxe non. Hoxe non, verdad? Pois venga, pois a por todas, bonita. Veña, desexando escoitarte. Un aplauso moi forte para Macarena. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Hermosa huipil llevabas, llorona, que en la Virgen te creí. Hermosa huipil llevabas, llorona, que en la Virgen te creí. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. Ay de mí, llorona, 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 llévame al río. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. El que no sabe de amores, llorona, no sabe lo que es martirio. Bravo, bravo. Moitas grazas. Qué fermoso, qué dulzura, qué temple aí no escenario, que ben afinadiño. Parabéns, bonita. Mira, os meus compañeros están anonadados. Estamos nunha nube, Macarena. Levástenos aí a un mundo bonito, unha canción difícil, porque como é lenta, podía quedar aí un pouquiño no aburrido. E quedou emotiva e bonita, bonita de verdade. Felicidades, Macarena. Moitos parabéns, Macarena. A min emocionachesme moitísimo. Eu teño a pel de galiña agora mesmo. Que sí. De verdade, non teño nada que dicirche. Felicidades. Grazas. Qué bonito, qué sensibilidad, de verdad, que Totalmente. xeito fermoso de cantar esta canción, que ten tanta fondura. Eu, Tania, que te beso así tan emocionada. Ai, que me emocionou moitísimo, en serio. Apetece cantar algo así con Macarena, así que improvisedes algo... Non sei, o que queirades. Así, esta de Macarena, Chabela, eu non me sei a canción, corazón, pero a ver, empeza ti e eu sígote, vale? Vale. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Salías de un templo un día, llorona, cuando al pasar yo te vi. Eu non me sabía a canción, Qué pero... regalazos, qué regalazos.
palazos musicais temos en Xuntos, que talento temos en Galicia. Un aplauso moi forte para Macarena, estou aquí acompañada no escenario por esta princesiña chamada Dasha, que esa está aquí colocada, un aplauso moi forte. Que ela, Pili, pois está as súas cousas, mentres estábamos escoitando a Yaiza, Dasha estaba aquí pois colocando, non, o teclado, a súa flor. Non te mandou limpar hoxe. Mira como me ven, hoxe, Dios mío, que Dasha, tes todo o teu gusto, que tal estás, corazón? Aparte de preciosa, que besose como unha princesa de amarelo, maravillosa. Bueno, que nos vas tocar hoxe, Dasha? Una de una película que es el Love Story. Oh, ¡qué bonito! Bueno, ¿estás nerviosa? No. Nada, ¿no? Bueno, xa se te ve encantada. Bueno, está todo teu gusto, xa tes o teclado ben? Quitoche esta servilleta? Sí, está todo, a ver, repasamos un pouquiño, quitamos, claro que sí, todo o polvo. E con que fineza, Vamos, unha princesa, xa está, corazón perfecto. Pois un aplauso moi forte para Dasha. Extraordinaria. Máis que extraordinaria, eu creo, Mira, ven aquí, Pili preciosa. perde esta silla. A pouco vai chegar a silla gacheira. Ai, mi madre. Por favor, de verdade. mira, A ver, date claro unha que volta sí. por aí. Que Date estás unha volta, espectacular, Dasha, dá Dasha. unha volta aí. Date unha A ver voltiña. que guapa ves hoxe. Mira, qué estilo. Ole. E que talento, beleza e talento, xurado. E Ven por que aquí, corazón. elegancia tocando Sí. o piano. Que senio, non? Ese momento no que dixemos, veña, empeza, pero non, ela estábase preparando cas súas manciñas, concentrada, elegante, e que, de verdade, a min dinme que esta nena ten 6 anos tocando piano como toca e eu non mo creo. E ademais, o flipante que comentaba Pili antes é que non sei se na cámara se nota ou non. Ela antes de empezar está a xogar, correndo de aquí para lá, e logo, unha vez vai comenzar, é como que cambia, céntrase é outra persoa. A verdade é que para 6 anos, como dice Tania, alucinante. Estás guapísima. Guapísima. Supersticiosa sabes o que non eres. No. Porque o amarillo pa tele... Pero ti queres saber que eu a primeira vez que cantei na tele levaba un traxe amarillo? Mira, sabes o que che digo? O que che digo, que foi en lugar da televisión de Galicia. Levei un traxe amarillo e indo a concerto. Eso quere decir que vas a triunfar. Claro como a que Pili sí. Pampín. Bueno. Un aplauso moi forte para a nosa Dasha preciosa. Imos recibir xa a nosa terceira concursante, que onte tamén nos conquistou co seu talento e coa súa voz, Lucía Veledo. Un aplauso moi forte. Hola, boas. Que tal, Lucía? Benvida. Moi ben. Bueno, xurada, aquí temos a Lucía xa preparada tamén. Hola, Lucía, que tal hoxe? Hola, que tal? Más nerviosa que ayer ou menos? No, hoxe xa estamos en familia todos. Sí, que ben, que ben. Estamos xuntos. Estamos xuntos. Que nos vas a cantar hoxe? Pois hoxe en homenaxe a Pili,
pois xa que tuve a segunda oportunidade de vir aquí outra vez pois, para compartir unha tarde con vos, pois un pupurri do galo. ¡Qué ben, qué maravilla! ¡Qué bonito! Pues nada, deseando escoitarte. Un aplauso muy fuerte para Lucía Veledo. Graciñas. Las tornillas arriba. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite de día. O galo cando canta é día, é día, é día. O galo cando canta é día, imos de parranda de noite de día. Unha veña dixo a outra, polo burato da porta, ti goberna a tua vida, que a miña nada che importa. O río cando vai cheo, leva carballos e leva follas. O río cando vai cheo, leva carballos e leva follas. Tamén podía levar todas as linguas murmuradoras. Tamén podía levar todas as linguas murmuradoras. ¡Qué enerxía, que tarde máis bailonga os enxuntos! Como me gusta. Que ben, Cuidado, que ben, de verdad, encantoume. Sí, sí, sí. Además, ver Yo un creo tema... que elegín a tu tema porque estamos moi de verbeneiros. Claro que sí, Lucía. Atinei. Claro que sí, de Oye, verdad. Pili, hai que meter estas cancións na lista esa das cancións galegas. que Home, te- bueno, por Sosa sabes que a suposto, Gramola a por ver qué decide, pero sin duda, sí, sí. Lucía, a ti encantaríache, ti que eu sei que eres verbeneira e tal, encantaríache formar parte dunha orquesta? Pois non o descarto. O sea, dame Pois igual lanza que aí tipo o de mensaxe, información. que igual hai Pois orquestas nada, buscando... Se alguén pois eso, ve que podo encaixar algún tipo de algunha formación ou así, aí, pois estou encantada de formar parte do seu equipo. Ah, que guai. Que ben, que Pois ben. faríalo moi ben, Pois faríalo moita sorte. moi ben. Oxalá que resulte. Bueno, pues a ver qué pasa, porque aquí en Xuntos Quero Ser Artista nunca se sabe. Chegou o momento do veredicto de saber cal é a vencedora entre as nosas tres magníficas concursantes de hoxe. Pero antes, Pili, quero preguntarche Que impaciente estás, cuestións que estén agora Galicia pendente e máis as nosas concursantes. Que impaciencia, Rocío. Pois a ver, voucho decir... Pili, cando vai ser a nosa final? A nosa final de Xuntos Quero Ser Artista vamos a celebrar... Eso estamos, equipo. O 23 de decembro. Víspera de noite O día de Papá Noel. Que dis, Asa? Que dis? O día de Papá Noel. Pois antes de Papá Noel, a final dos Xuntos Quero Ser Artista, non fagades plans para o día 23, que temos a nosa gran final aquí en Xuntos. Pili, que emoción! O sea, que Nasa, xa lle tes a carta escrita a Papá Noel? Xa lle mandaches? Ah, vale. E se lle escribes, que lle vas a pedir? Se lle tiveses que escribir agora mesmo. Cámara fotográfica que imprima. Moi ben. Bueno, pois, antes de esos regaliños para Papá Noel, Vamos a ver con se Macarena. chegan en forma de... Ai, de premio. Comenzamos coas valoracións, xurado. Isto é complicado. Macarena. Eu teño que marchar antes, teño que cantar. Puntuación para a nosa lucense favorita de hoxe. De Tania. verdad, Macarena, a min emocionáchesme tantísimo, pero é que está tan reñido hoxe a cousa que vouche dar un 8, pero porque non sei, porque non che podo dar un 14. Si non, un 14 che daba. Un 8 para Macarena. Maca, a mí encántasme, estou contentísimo de verte aquí. Eu vou a darte tamén un 8. Moi ben, un 8, 16 puntos. Pili?
Macarena, eres un amor. Sigue así cantando porque che vexe un futuro. Eu vexo che xa mamá na casiña e ti collendo riendas os xa. riendos de tua mamá e dalle que dalle. Eu vou che dar un 9. Moi ben, un 9 para Macarena. 25 puntos para nosa Macarena. Nora boa. Imos coa puntuación de Dasha. Tania. Dasha, eres un terremoto. É que, de verdad, non podo contigo, Mira, a túa elegancia o tocar o piano, o teu divertimento, a túa simpatía, o teu, de verdad, voute comer enteira, vouche dar un 9. Moi ben, un 9 para Dasha. Rubén. Dasha, o que máis me encanta é que ves a xogar. Isto para ti non é un concurso, estás a pasando señal, o sea que é o que ten que primar durante moito tempo, vale? Ti sempre a pasalo ben. Un 9. Un 9 para Dasha. Que maravilla. Pili Pampín. Pois a min encantoume, de verdad. A min encantoume. Espera, que déixame remexer aquí. Ai, que tensión. Dios. Ai. É moi complicado. Esta é a miña puntuación. 7 puntos para Dasha. 28 puntos. 25 puntos. Ai, que nerviosa estou, Dios mío. ¿Esto qué significa? Que si Lucía no consigue más puntos, tenemos un empate entre Macarena e Dasha. Así que a ver qué pasa. Puntos para Lucía Veledo, xurado. Lucía, díxencho, véxote nunha gran formación porque de verdad que me sorprendes moitísimo. Fixeches hoxe aquí unha festaza, así que non dubido verte moi pronto en riba dun escenario nunha verbena. Nora boa, vouche dar un 7. 7, Rubén. Veña, Tania e eu parece que estamos bastante de acordo. Eu tamén vou a darche un 7. Outro 7 para Lucía Veledo. Lucía, Pili Pampín. toda a sorte do mundo, cariño. Un 7. Outro 7. 21 puntos para Lucía Abeledo. Xurado, tedes que desempatar Pili Pampín entre Macarena e Dasha, que teñen agora mesmo as dúas 25 puntos. Como presidenta do xurado é imposible o desempate, pasan as dúas ao final.